Os inicios no mundo do espectáculo de Eva tiveron lugar no mundo da verbena. Comezou cantando nas orquestras. No puedes rebajarte con ese disparate. E así foi como chegou ao Land Rover, onde remataría por consagrarse como presentadora. Y con mi paragüitas por si la lluvia me va mojando. Non é por nada, pero en Land Rover esmerámonos máis. E ademais do Land Rover presentou Malicia Noticias ou Todo queda na casa. E ata foi actriz. Todo queda na casa, andamos polas vosas rúas. Ese querer puedo ser. É tan querida e recoñecida que chegou incluso a casar na televisión. Puedes besar a la novia, que zarpe el amor. E aínda que se centrou na súa carreira como presentadora, non deixou nunca de lado a súa faceta máis musical. Me vales, que en peores profesiones te toré.